no, no. Sí. ¿Dónde engancha? Claro. Hay que mirarlo, y eso lo arreglamos. Yo empiezo con el máquina, me la traes un día en esto, lo traes aquí y a hay un compañero aquí que se apaña tú me la traes un día aquí a la oficina y ya veo lo que hay. Vale. ¿Sabes cómo funciona, no? Bueno, no sabía. Vinite sfidati. Yo, ¿quieres pizza idea? Hola. Vamos a
homenaxeadas. Neste caso, a Gregorio Álvarez Pereira, por favor, Gregorio. Vamos, Gregorio. A Carlos Monroy, por favor. O equipo de fútbol juvenil e ao representante ou a persoa que ven a recibir o premio en nome de César Freiría. Diego, por favor, cando poidas, pásate por aquí. Os compañentes de fútbol tamén. Estamos dicindo que Gregorio leva dende mediados dos anos 70 desenvolvendo algún tipo de traballo relacionado co eido cultural, social ou deportivo dentro da nosa parroquia. Podemos decir que comezou na primeira asociación deportiva no Colexio da Igrexa. Foi alcalde de Barrio da Garrida e tesoureiro da xunta parroquial presidida no seu momento por Florentino Ramírez. Formou parte das persoas que fundaron o cemiterio particular, acompañado nesa aventura de Ignacio Piñeiro e de outros valiosos compañeiros. No seu momento tamén foi fundador da APA do Colexio da Sobreira. Cando foi... Perdón, buenos días, estou un pouco nervioso porque eu me enterei tarde deste agasallo que penso que hasta nin o merezo, porque o que eu fixen pode facer a calquera persoa, non é nada extraño, non? E, ademais, non só este agasallo meu, sino de todos aqueles compañeiros e compañeiras que me acompañaron e acompañei nas directivas que falaba o Manolo, non? E son momentos de emoción, pero o fixen, o volverei a facer, e o único que me preocupa agora que vexo que hai pouca xente, persoas, homes e mulleres que queiran coller este barco que se é o Centro Cultural, que navega a toda vela, pero que non hai falta tripulación. Ahora mesmo están, afortunadamente, aguantando durante un ano esta navegación. Eu animo a calquer persoa que queira, que teña o seu tempo, dedicar un pouquiño do seu tempo, que non é tanto a seguir. A continuación, imos facer a homenaxe a Carlos Monroy. Monroy comezou a súa andaina como coordinador dos equipos de fútbol sala do Centro Veciñal e Cultural de Valladares alá no ano 2001, e dende aquela leva dedicando horas e días de fin de semana e semana ao seu labor. Naquel momento había moitos equipos e era preciso que alguén se ocupara da súa coordinación. Vamos a ver, este trofeo que me deron a min realmente non solamente me pertenece a min, tamén lle pertenece a eses entrenadores, delegados e xente que colaborou comigo desde o principio, uns antes e outro despois. Houve moita xente colaborando comigo e, por tanto, creo que isto tamén lle pertenece a eles. Quero facer tamén unha pequena homenaxe ao equipo juvenil de fútbol. Neste ano 2022, o equipo juvenil de fútbol acadou o ascenso á División Nacional, na que competirán con equipos a nivel autonómico logo de proclamarse campións na súa categoría a temporada pasada. Vir aquí a celebrar o noso ascenso, quero dicir que foi un ano moi bonito, xogando por toda Galicia e con un corpo técnico moi bo, que axudounos moito a todos. Estou moi contento polo ascenso. Nada, quero meterlle presión ao entrenador que está aí e non quise subir, que este ano ten moito maior equipo co ano que pasou e ascendimos. Espero non, teño totalmente confianza de que vai ascender a División de Honor. Imos a facer entrega tamén o premio a César Freiría Prado, o máis coñecido tamén como se Orquesta Fantasma. César naceu no Freixo alá polo 1975, no seo dunha familia ben coñecida na parroquia de Valladares, coñecido pola súa vinculación coa música, os Cipriáns. Transmitiume, home, sorpresa e gran agradecemento ao centro e a todos os que lle recoñecen a súa trayectoria. Pola súa parte, nada, moitas gracias. E agora paso a palabra a nosa presidenta, Ana, por favor. Non é o día de pedir, o seu día de celebrar. Quero darlle as gracias ás entidades, o seu apoio a todas as entidades desta parroquia, a comunidade de montes que temos ese Monte Fermoso
e no presta a veciñanza para que se celebre esta festa. Temos aquí dúas fincas particulares que teño que decir que danos un conxunto de todo este entorno. Nunca nos dixeron que non, pedimoslle permiso para pasar por ela, estar en ela e disfrutar dela. E, por suposto, aí os están e, por suposto, moitas gracias. Moitas gracias a asociacións convidadas, que vos agradecemos moito que esteades con nós, porque este non é uns días así, son de moita tensión e de moitos nervios. Sempre queremos que todo nos sala ben e sempre temos dificultades para que todo nos sala ben. Pero nos procuramos poñerlle todo o ímpetu. A xente que está a traballar, que non é doado de estar porque sufren tamén de nervios e moitas veces pois temos unha cuestión, poñemos outra, pero sabedes o que é? Sabedes o que é traballar para a veciñanza? Pois algo agradable, algo que ten que vir xente moza e ten que vir xente para que non reemplace, porque... Bueno, moi bons días a todos. Moitas gracias, Ana, por convidarnos unha vez máis a participar desta festa da veciñanza 2 anos despois, como ben decías, desa terrible pandemia que nos asolou, e, por lo tanto, é un motivo de felicidade el poder estar hoxe aquí con todos vos nesta parroquia, na parroquia máis grande de Vigo, para celebrar esta festa do veciño e esta festa do polvo, sin ninguna dúbida. Felicitación a César, ese premiado por ese home orquesta, a felicitación a Gregorio por tantos anos dedicado ao movimento veciñal e cultural desta cidade e desta parroquia. Felicidades tamén a Carlos por o seu compromiso ao movimento social e felicidades tamén ao mundo do deporte, neste caso por ese equipo juvenil. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Como non podería ser de outra maneira, a Deputación de Pontevedra tiña que estar presente un ano máis nesta festa do polvo, nesta festa do socio de Valladares, para que sintades, como non podería ser de outra forma, que a presidenta da Deputación, que hoxe non pode estar aquí, Carmela Silva, estea con todos vos a través destas axudas que sempre mantemos coa sociedade, con Ana, que, como ben decía antes, sempre nos pide, e como non podería ser de outra forma, sempre estamos ao seu carón. En democracia a participación é esencial. Democracia é escoitar, sobre todo a quen pensa diferente. E organizacións, colectivos como o Centro Veciñal de Valadares xogan un papel esencial, porque frente a quen ten a veces algunhas dificultades para escoitar, saben que a forza do común, o traballo colectivo, é a única maneira de facerse ouvir. Para celebrar esta festa nesta carballeira a carón do Centro Cultural e da Piscina que se construiu xa hai máis de 17 ou 18 anos. É unha mostra da potencia do movimento vecinal, da atención que merece o movimento vecinal e tamén do respecto que para nós, como representantes públicos, polo menos no que a nós nos corresponde, o respecto que se lle debe ás parroquias da cidade e ao movimento. É unha grande festa. A festa do polvo, a festa da cultural, a festa da xente de Valadares. Porque o máis importante desta festa sodes todas e todos os que estades aquí. O resto é importante, xoga un papel, pero é importante a xente mirarlle os ollos e mirarnos os ollos e saber que durante este tempo fixemos un longo camiño xuntos, que fixemos un camiño de seguir construindo Valadares e Vigo.
se va a sacar una foto, va a salir, Que aproveche. Ahora hay que ver los tagos después y aquí. Esta noite foliada, esta noite será la noche nocturna, compañeriña leal, compañeriña leal, compañeriña leal. Esta noite foliada, para cantar veño eu, coa pandeira te na palma, a turuxa canta a mí, que non se escoite berrar, que non se escoite berrar, que non se escoite berrar. Coa pandeira te na palma, sin ti no sé ni hacer, y te pienso en ti, y vivo y muero por ti, y te pienso en ti, y vivo y muero por ti. Es que tú a mí me fascinas, algo me sucede cuando pienso en ti. Y es que tú a mí me hipnotizas, algo me sucede cuando pienso en ti. Y es que tú a mí me fascinas, algo me sucede cuando pienso en ti. Ya la fiesta comenzó y la pista se está llenando. Ella no lo va a decir para hacerse desesperando. Agárrela por la mano, llévala para la pista, mírala fijamente y no le cambie la vista. Si ella te ríe un poco, no lo dejes para luego. Apriétale la cintura y antes de seguir el juego. ¡Desde arriba, todo! Baila, llévala en medio. Lock it, pop it, drop it, lock it, pop it, drop it, lock it, pop it, drop it, lock it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Go!
A versión reducida de 2 zetas, 22 coplas. A versión dos 3 patillos, parrulos, parrulillos. ¡Viva Valadares! Quen o trouxo a esta terra os zapateros de Noia na punta dunha subela, na punta dunha subela, na punta dunha subela, este cantarciño novo quen o trouxo a esta terra. Se quieres ser miña fada madriña, aquela estrela que está naquel souto